As augardentes e licores tradicionais de Galicia levaron a súa maxa a pasada fin de semana a Cambados, a súa e a do mago Dani Polo. A proposta do Consello Regulador destes destilados para as súas xornadas de degustación e maridaxe encheu o Salón José Peña. Siempre tenemos un buen éxito de público y por nuestra parte procuramos siempre sorprenderlos mientras podamos, porque algún día se nos agotará la imaginación. Pero yo creo que este año, igual que el año pasado y anteriores, la gente se ha quedado agradablemente sorprendida de la puesta en escena, la presentación, la cata, y supongo que continuará, como otros años, con el soft cooking e coctelería. Bueno, estas xornadas de hoxe levanse facendo 6 anos e a verdade é que a xente vemos que disfruta moito delas. Ten o propósito de dar a coñecer as aguardentes e os licores de Galicia, o seu uso na cociña e tamén na coctelería, aparte de resaltar as súas cualidades e volver a retomar ese consumo que se perdeu das nosas bebidas tradicionais. Na primeira parte da xornada, a cata comentada e dirixida pola enóloga Sonia Otero combinouse cos trucos do ilusionista. Despois, os asistentes coñeceron de primeira man o papel que poden xogar estes destilados de calidade na cociña e a coctelería. A segunda parte da xornada, primeiro levouse a cabo unha cata e ora ven un show cooking e un taller coctelería, maridaje. Entonces, nestas xornadas trátase tamén de enseñar a xente o seu uso das aguardentes e dos licores de Galicia na cociña, como ensalzan xa de por sí os produtos tradicionais de Galicia, como poden ser outros produtos con indicación xeográfica, como son ensalzados os seus sabores cos nosos produtos, cos augardentes, e tamén como mellora a coctelería, porque a coctelería realmente, cando se utiliza un aguardente ou un licor de Galicia, o que fai aportar maior estrutura ao cóctel e tamén aporta aroma, o que fai o cóctel moito máis complexo, máis aromático e máis armonioso en boca. E mentres na sala principal do Salón José Peña desenvolvíanse todas estas actividades, nun espazo anexo o Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia poñía a disposición un túnel con moitos dos seus destilados. Por primeira vez este ano as botellas estiveron acompañadas das súas fichas de cata. Cada una de las botellas va acompañada de unos datos de fabricación, cómo se ha elaborado el producto, qué cantidad de producto se ha puesto en el mercado y las características organolépticas del producto. Desafortunadamente no han podido participar todas las empresas que tenemos dentro del Consejo Regulador, pero bueno, es un principio, supongo que el año que viene la mayoría ya estarán presentes. Es una información que nos requería la gente que asiste al túnel y a las jornadas, Querían saber un poco más, conocer mejor el producto. Yo creo que los destiladores tienen que darse cuenta de que la sociedad ha cambiado, cada vez está más informada, cada vez quiere más información, cada vez quiere conocer mucho mejor los productos que consume y tenemos que responder a esa exigencia. Con esta iniciativa, o Consello Regulador das Augardentes e Licores Tradicionais de Galicia quere poñer o foco sobre a importancia de consumir este tipo de destilados, produtos todos eles con selo de calidade.